Marca España leva o selo do caso Bárcenas, Gürtel, Nos, Brugal, Pujol, Tarxetas Black, Eres, Operación Púnica e un largo, etcétera, de sobornos en malversación de fondos públicos que escandalizaron a Comisión Europea. Volles leer o que o 2 de novembro recollía o Financial Times. A corrupción e o malgasto floreceron gracias ás redes escuras de influencia que conectaban aos políticos, cos banqueiros e homes de negocio, especialmente nas rexións de España. Foron intocables durante demasiado tempo gracias a un poder judicial semipolitizado e ineficiente. Esa é a imaxen de España no exterior. As cifras da corrupción en España deixan máis de 135 casos de corrupción, 1.900 persoas imputadas, 170 condenadas na última legislatura. En Galiza hai 157 imputados e 8 condenados. A maioría, sin embargo, non están en prisión, xa que foron únicamente inhabilitados ou multados, ou teñen recursos pendentes. Entre os cargos públicos notorios que están envoltos en casos de corrupción, topamos nome como Rodrigo Rato, Nací Serra, Magdalena Álvarez, Ángela Cebes, Jaume Matas, Palmarena, a Infanta Cristina, Iñaki Urdangarín, Luis Bárcenas, Sonia Castedo, no caso Brugal, Carlos Fabra, Jordi Pujol, un auténtico escándalo de corrupción política. Grandes operaciones tamén están abertas en Galiza. Grandes operaciones contra a corrupción, Pokémon, Carioca, Campeón, Orquesta, Patos, Pikachu, Zeta. A Coruña e Santiago de Compostela son un fervideiro de cohecho, tráfico de influencias, blanqueo e prevaricación, cos exalcalde e 10 dos concelleiros do Partido Popular imputados. O primer teniente alcalde da Coruña, Julio Flores, do Partido Popular, cos seus colabores e concellais tamén imputados. Na Operación Pokémon, 85 imputados, 14 deles políticos, entre eles Ángel Currás ou Paula Prado ou o alcalde de Carvalho. A Operación Pokémon, trama para captar subvencións ilegales para as empresas de Jorge Dorribo, co imputados o director xeral e o subdirector de Información Especializada do IGAPE, dependente da Consellería de Economía da Xunta de Galicia. Operación Carioca, 84 imputados, unha das tramas máis extensas da corrupción galega, que ademais se ve tamén entremezclada con delitos de proxenitismo, prostitución ou tráfico e violación dos dereitos humanos, con unha auténtica desprotección dos testigos. Operación Orquesta, 26 políticos e funcionarios, empresarios da Costa da Morte, os alcaldes de Mazaricos e Fisterra, Corcubión, unha rede de cobro de comisiones. Operación Patos, 5 detidos, entre eles o concellal de Vías e Obras de Nigrán do Partido Popular. Operación Zeta, ao redor de Gerardo Crespo, tamén implicados altos cargos do Partido Popular e, como se decía ahora, incluso o propio presidente da Xunta de Galiza. O exdirector xeral de Traballo de Economía Social, o delegado de Benestar da Coruña, o xefe do Servicio de Emprego e Traballo. Tamén, ademais, se recollen, como se decía a voceira do Partido Socialista, referencias a outros cargos do Partido Popular, como José Romay Becaría e outros responsables da Consellería de Traballo ou alcalde da Coruña. A investigación policial remarca, ademais, o peso específico que tiña no Partido Popular o propio Crespo, o imputado. Por iso, é fundamental profundizar na transparencia. Por lo tanto, nos gustaría que aquí se seguira o exemplo que nos deu Portugal, un exemplo de democracia, dun ministro que dimite porque di que sendo inocente o que quere é eliminar e evitar calquera consecuencia para o seu país. Creo que o Partido Popular debería facer o mesmo, que o presidente da Xunta debería presentar a súa dimisión e se deberían de convocar eleccións anticipadas para facerlle un favor a este país envolto nunha auténtica trama de corrupción do Partido Popular.
Nos presentamos esta enmenda a moción do Partido Socialista porque consideramos que hai algo que está aínda sin aclarar e é... Remate, señora Martínez. Remato, xa, presidenta. Toda a información, resultado da investigación sobre as causas que provocaron a desaparición dos contratos que poden relacionar a xestión do señor Núñez Feijóo ao fronte dos Sergas co seu amigo, o narcotraficante Marcial Dorado. Nada máis, muchas gracias. Bloque Nacional.